Bueno, moi bons días a todas e a todos. Imos a dar comenzo á habitual rolda de prensa dos LUS para informar dos acordos da Xunta Municipal de Goberno. Tamén falarei de outro par de temas a continuación e, por suposto, como é habitual, contestarei as preguntas que se me formulen. Con relación aos acordos da Xunta de Goberno, eu salientaría, en primeiro lugar, a autorización para a instalación de 2 ascensores en sendos edificios de vivendas nos números 38 e 44 da Rúa Sánchez Freire, en Conxo. Salientaría tamén a licencia de obras para a restauración da Torre da Vela na Catedral. Hai outro tema que xa vos digo eu, porque se non me ides a preguntar, figura aquí de existencia de subvencións correspondentes á convocatoria 19-18 na rehabilitación do barrio de Vite. Houve en ese momento 8 solicitudes, desas 8 solicitudes 6 se confirmaron, 2 desistiron, o cal non quita para que se poidan engadir a outras convocatorias posteriores, seguramente por razóns de temas que tiñan que resolver na propia comunidade. Por lo tanto, 6 seguiron adiante e 2 pasarán a incorporarse en outra convocatoria. Tamén en adxudicacións de obras teño que falar da adxudicación das obras de renovación do céspede sintético no campo das Cancelas, que estaba necesitado por 421.958 euros, a empresa Praces, Servicios e Obras. Tamén da adxudicación das obras de reparación e consolidación da Ponte de Vidán por importe de 376.000 euros a empresa Construcciones Ogando. Tamén por importe de 52.000 euros a Eulogio Viñal, un parque infantil en Coto dos Olmos. Tamén por 240.000 euros a Alconte Galicia o acondicionamento do entorno do Centro Sociocultural da Gracia. Tamén, en este caso, a Viga, por 126.000 euros de 2 pistas polideportivas no lugar de Carregal, a carón da Igrexa do Eixo. Apróbase tamén a proposta da Concelleira de Benestar Social 43 solicitudes de bonotaxi por un importe de 14.450 euros. Tamén se aproba unha modificación do convenio coa Consellería de Economía para o proxecto de Obradoiro de Emprego CREAS 2, que veu motivada pola subida do salario mínimo interprofesional. Por último, un tema que me parece moi salientable. Tomamos conta da comunicación por parte da Consellería de Infraestructuras e Mobilidades do día 19 de setembro, no que nos anuncia que diferentes concesións de transporte público quedan vencidas. Por tanto, o Concello debe organizar ese servicio dentro do término municipal, sin contar coas anteriores concesionarias que xa non poden prestalos. Concretamente, Santiago de Compostela Hortas, operado por Rías Baixas, Santiago de Compostela Ouzado Ríos, operada por Caramanxa, Lalín, Santiago de Compostela Lalín, operada por Donado Campos, e tamén Santiago de Compostela Carballo por Arriba. Por último, Santiago de Compostela Camarillas tamén por Arriba. Isto fai referencia a líneas que van Santiago por Vistalegre, a Peregrina en dirección Santa Comba Camariñas, ou no mesmo contido en dirección Carballo, Lalín Pontevedra, para todo o mundo a conoce como a línea dos Tilos, ou a de Santiago de Compostela Ouzado Ríos, a que une Santiago con Sigüeiro. Tamén nos comunica que nos próximos 6 meses, é dicir, no último trimestre deste ano,
e primeiro do ano que ven finalizan as concesións operadas en concreto pola empresa Freire, que Lugo Compostela, que esa línea quedou concesionada, se publicaba onte a unha UTE formada por Monbús e Alsa. Santiago de Compostela, Valcaide, Firmistans, operada por Hermanos Ferrín, que vence nas próximas semanas, que é a línea do Milladoiro. A anterior línea de Lugo é a do aeroporto, este é a do Milladoiro. A de Muxía Noia, Hermanos Ferrín, que presta servicio tamén en Brión e tamén na parroquia de Villestro e por suposto en Ames, a de Rois e a Coruña, Ferrol, Fisterra, Viveiro, Villalba. Bueno, lógicamente a partir dese momento o Concello terá que organizar o servicio dentro do término municipal, contando coas novas concesionarias deste servicio. Ben, en outro orden de cousas, porque, bueno, unha sentencia no ámbito administrativo que non vexo de interés xeral, porque é un tema de reclasificación de personal. En canto aos dous temas que eu tiña que mencionar, o pasado venres non o mencionei, o ámbito de igualdad que estaba atribuído a NOA vais a facer cargo Mercedes Rosón xa desde o venres. O decreto está asinado o venres, pero, bueno, había unha dúbida en ese momento e, polo tanto, non o anunciei. E, en segundo lugar, quero falar do tema dos positivos. Bueno, temos xa os datos da semana pasada, non son dramáticos ni moito menos, pero sí son un motivo de preocupación. Hai un incremento de casos activos en Santiago. Decía o venres que os datos que teñamos ata ese momento, o número de casos activos en Santiago, a repercusión, estaba en 180 por 100.000 habitantes de promedio. Ahora mesmo xa estamos nos 200. Non é unha subida dramática, nos coloca por debaixo de boa parte das cidades galegas e nada que ver co promedio español ou con outras cidades como Madrid, pero si indica unha tendencia que nos debe preocupar. Con total seguridade, nos imos a xogar entre a semana pasada, esta semana e a que ven, moito do escenario que imos a ter a continuación. Por lo tanto, teño que aproveitar para chamar novamente a responsabilidade de todos e a responsabilidade fora do horario no que permanezca aberta a hostelería. Estamos falando de festas de pisos, de algún intento de botellón, etcétera. Non me sorprende que houbera un incremento de casos, era o que pensábamos que iba a pasar, pero desde logo me preocupa. E desde logo creo que se isto logramos conter, podemos manter a situación actual en Santiago, e se o lográramos mellorar, incluso podíamos afloxar algunhas das restriccións, pero se non é así, é probable que no seu momento houbera que adoptar máis medidas adicionales, cousa que tería efectos moi negativos na economía da ciudad, en determinados sectores económicos como a propia hostelería e, desde logo, na calidad de vida de moitos ciudadanos que nada teñen que ver con determinados comportamentos irresponsables. Desde logo, a Policía Local vai seguir actuando e activando a súa actuación. Eu pedinlle o sábado o vicepresidente da Xunta que, a través da normativa autonómica, permiten sancionar as festas de pisos non só polas molestias que lle ocasionan aos veciños, sino pola amenaza sanitaria que supoñen. O conselleiro me informou que está previsto remitir con carácter de urxencia ao Parlamento de Galicia unha lei de sanidade que espero que se tramite
coa maior urxencia e que, polo tanto, aí contemple unha subida significativa das multas. Actualmente as multas por incumplir a normativa en materia de molestia son 200 euros se non sea reincidente. Hai poucos casos de reincidencia porque as festas se organizan en pisos distintos. E, polo tanto, o que estamos vendo é que esta sanción non é suficientemente disuasoria. Si a través da normativa sanitaria poidéramos elevar esta sanción a 1.000 ou 1.200 euros, posiblemente sería máis disuasoria e, polo tanto, máis efectiva. E nós hoxe precisamos ese amparo. Por iso, te pedín ao conselleiro que canto antes elaboren esa alternativa que nos permita aplicar un régimen sancionador que non é o previsto na ordenanza municipal. A ordenanza municipal está para compensar as molestias aos veciños, polo tanto, digamos, ser unha gravedade inferior á amenaza á saúde pública que supoñen estas festas. Eu volvo a facer un chamado á responsabilidade. Lóxicamente, imos a tramitar todas as denuncias e, por suposto, en este caso, considero necesario aplicar un régimen sancionador máis exixente. Bueno, é o que tiña que dicir. Contestarei preguntas. Non sei se ten datos sobre o fin de semana en cuanto a festas, botellón. Canto a festas non foron especialmente dramáticos nin o venres, nin o sábado, nin o domingo. O peor día foi o xoves, como era previsible. Por tanto, pasamos de en torno a 30 o xoves a en torno a 20 entre venres, sábado e domingo todo xunto. Por tanto, hai unha reducción significativa. Ojalá, eso non é garantía de que esta semana o xoves non volvamos a ter un problema semellante ao do xoves da semana pasada. Desde logo a policía vai estar moi atenta, pero eu quero decir e pedir responsabilidade por parte dos propios xóvenes. Estamos protexendo a súa saúde e eles deben pensar que non é só a súa saúde, que eles se poden convertir en un problema moi grande na súa casa. Os que están indo a unha festa aos xoves, eles mesmos o fin de semana se van á súa casa a ver a súa familia e non saben que problema levan á súa casa. Por lo tanto, é necesaria responsabilidade. Neste sentido, as sancións de cara ao local o que interveu a policía, non sei se contempla alguna sanción exemplarizante. A sanción exemplarizante é algo que decimos todos, pero o que hai que aplicar é a sanción prevista pola normativa. Por lo tanto, isto vamos a ver en colaboración coa comunidade autónoma cal é o régimen sancionador máis efectivo en este caso. Se é o da comunidade autónoma, e en ese sentido o vicepresidente o sábado se manifestou disposto tanto a tramitala eles como a que eso se delegue no Concello. Eu en estes casos singulares prefiero, porque todo isto vai dar lugar a procedimentos judiciales, que sea a administración que teña máis competencias e cuxa actuación xenere menos dúbidas, porque isto vai ser recurrido nos xulgados e sería lamentable que por unha cuestión formal poidese decaer. En todo caso, o dato que máis concreto que me pasa a policía, pasa que nos utilizamos o que figura no parque, é que eles calculan que en torno efectivamente a 100 personas, 12 na barra, 22 na planta baixa, e un número non concretado, pero que estima entre 60 e 70 no primeiro piso. Ese é o dato que me dan esta mañán. En todo caso, eso dará lugar á realización de unhas diligencias que eu prefiero que as tramite a administración cuxa actuación xenere menos dúbidas. Porque, volvo a repetir, entendo que corresponde unha sanción importante e, por lo tanto, estou seguro que isto será resolto no xulgado do contencioso e ao mellor no Tribunal Superior de Xusticia. Por lo tanto, canto máis sólidamente vaya armado, mellor. O Estado Metropolitano ten unhas
as queixas en concellos da comarca por como queda a situación e ter que organizar agora as case de gota corrente, non sei no caso de Santiago se hai preocupación ou non. Vamos a ver, nós temos unha situación distinta porque a competencia municipal dentro do término municipal de Santiago é exclusivamente municipal. Por lo tanto, nós chegados a ese punto, o noso escenario é un pouco diferente. Pero, efectivamente, conocemos que hai esas queixas por parte dos concellos colindantes, especialmente os que teñen máis usuarios justamente do transporte metropolitano, que son, como é evidente, Brión e Meseteo. Porque iso é importante decirlo, son concellos independentes, pero unha gran parte da súa población traballa profesionalmente, estudia ou ven ao médico en Santiago. Sobre o caso anterior, pregunta, falando de acero, cantas persoas foron sancionadas pago antes da fin de semana? E Rosa Voz pregunta a que administración estaba facendo referencia. Bueno, parece mentira. Cantas persoas foron sancionadas non teño ese dato, pero queda facultade a Iria para que fale con Gonzalo Muiños e yo pase a Ramón. Sobre o das mascarillas non o teño ahora mismo. Con relación ao de Rosa, eu entendo que a administración que ofrece menos dúbidas é a administración autonómica, porque non ofrece ninguna dúbida a súa competencia. Por tanto, a mí me parece que o máis correcto é que, en principio, que menos dúbidas se menta é que o Concello actúe como denunciante e a administración autonómica como instruinte da causa. Se eles decidiran outra cousa, instruiremos nosa causa, pero todos debemos saber que non teño dúbidas de que iso se vai a resolver en vía contenciosa e, polo tanto, a mí o que me gustaría é, independientemente de quen sexa, que pola nosa parte non hai ningún obstáculo, que teñamos as maiores garantías de que por unha cuestión formal non se cae o caso, porque como é sabido, esta sanción se tiene que tramitar en un plazo de 6 meses e se, por exemplo, dentro dun ano ou ano e medio entende o tribunal que a administración que a instrueu non era competente, decae, porque xa pasou o plazo para abrir a causa por parte de outra administración. Eso xa pasou máis veces e non me gustaría, dada a situación que estamos a vivir, que isto sucedera esta vez. Paula da COPE, os vecinos e comerciantes de San Pedro continuarán coas reivindicacións todos os ventres. Haberá esta semana xuntanza con eles e cos comerciantes en busca de solucións á violencia que denuncian no barrio? Mire, eu estuve mirando as denuncias e incidentes que hai no barrio. En total, no barrio de San Pedro hai feitas 9 denuncias por posibles delitos desde o 1 de xaneiro. En principio, con esas 9 denuncias de posibles delitos, desde logo non se acredita unha situación de delincuencia grave, porque ademais dos delitos, os teño aquí, vou a ler, vamos a ler se os atopo, carai, porque aquí se xuntan tantos correos que cando vou a mirar pido perdón, pero que son moi miope e non vexo. Hai unha denuncia na Virxe da Cerca por daños en unhas máquinas expendedoras, outra por unha tentativa de roubo con forza, outro por unha rellerta, outro por un hurto, outra por un roubo con forzas, son 5, outro hurto, 6, non sei, outro caso de violencia doméstica, 2 casos de violencia doméstica e un roubo con forza. Ben, esas son as denuncias que hai presentadas ao longo do ano 2020 en todo o barrio de San Pedro, incluído unha destas denuncias na Virxen da Cerca, pero está apuntada aí.
Logo hai algunhas intervencións máis por temas, pois, unha mordedura dun can, unha pintada, unha persona que non tiña carne de conducir autorizado e conducía un vehículo, outra persona que cruzou pola rúa de San Pedro sin ter autorización para cruzar. Bueno, que non son delitos, son infraccións, pero non teñen a consideración de delitos. Por lo tanto, o que hai esencialmente no barrio de San Pedro é un problema de convivencia. Mais aló de algúns puntos de delincuencia. Eu creo que non hai ningún problema e que tanto na Comisaría de Policía como o Concelleiro de Seguridade Ciudadana se reunirán con eles as veces que sea necesario. O que sí é certo é que, independientemente de que eles entendan que a causa deste problema está nas ocupacións ilegales de viviendas, o Concello, nin a Comisaría, nin a Policía, teñen capacidade legal para poñer fin a esas ocupacións, sino que ten que ser o propio xuiz. E o xuiz é o que valora, en primeiro lugar, se esas vivendas ocupadas tiñen a condición de vivenda antes da ocupación, é dicir, se vivía alguén ou non. Porque o problema que estamos tendo son que son edificios deshabitados e que, polo tanto, o xuiz entende que non é unha ocupación dunha vivenda, sino unha ocupación de un inmueble. E que xusto entende que agora é cando está cumplindo a función de vivenda e, polo tanto, actúa de acordo co seu procedimento. Polo demais, o dereito de manifestación forma parte do exercicio á libertade de expresión e, polo tanto, absoluto respeto e absoluta simpatía. Volvo a repetir que o goberno municipal que presido non é un goberno cómplice de ningún tipo de ocupación, nin no que del depende tolerante hacia ningún tipo de ocupación. Pero quen ten que instar o desaloxo dunha propiedade privada é a propiedade, e quen ten que autorizar ese desaloxo é o xuiz. O alcalde, ainda que presente unha denuncia por ocupación ilegal, non ten validez. E se presenta a asociación de veciños, como saben perfectamente, tampouco ten validez. Ten que ser o propietario do inmueble. Ou, se houbera un inquilino que lle ocuparon a súa vivenda, tamén o propio inquilino do inmueble. Pero non terceiras personas que, lóxicamente, non podemos acreditar a nosa propiedade. Porque non a temos. Antón, no diario, como se solucionará a prohibición de traballar e vender durante 3 meses os autónomos artistas da zona histórica? Non me consta esa prohibición en esos términos. Me consta unha reducción de espacios e de plazas, e me consta que teñen que respetar unhas distancias de seguridade. Pero eu vexo que están traballando, e vexo que na propia Praza de Bastos, que foi un tema que se discuteu estes días, están as vendedoras, eu pasei por ali, estaban este sábado vendendo. Outra cuestión é que teñen que respetar as distancias de seguridade, e no caso particular da plaza, ainda que xa sei que o que non lle gustou esa contestación, nós temos que respetar o contrato de xestión que temos coa cooperativa que xestiona a plaza, que finaliza no ano 2025. Por tanto, temos que exixir o cumprimento dese contrato, pero tamén temos que respetar as condicións dese contrato. Por tanto, a organización interior lle corresponde á propia cooperativa. Que máis temos? Nada máis. Me cortas?